Ola, boa tarde, benvidos e benvidas a esta sesión plenaria cunha única extraordinaria, cun un único punto do día en que debemos de primeiro facer a aprobación da urxencia da sesión que ven motivada por unha cuestión de prazos que é algo, digamos, alleo ao Concello neste caso. Se vos parece, pasamos a votar a aprobación da urxencia, da motivación da urxencia. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Vale, queda aprobada a urxencia por unanimidade. E agora sí, pasamos a abordar o punto da orde do día que nos trae aquí, que é a proposta da Alcaldía sobre o traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia dos servizos e medios persoais e materiais afectos á atención sanitaria prestada pola Unidade Asistencial de Drogodependencia. Doulle a palabra a Xiana, que nos comenta o tema, e logo podemos abrir a quenda de palabras. Boa noite a todas e todos. Hoxe traemos a pleno esta proposta que se leva xa bastantes anos reclamando que a Xunta asuma a responsabilidade que lle corresponde na atención sanitaria ás persoas con problemas de adicción. Esta é unha competencia sanitaria e nunca foi municipal. Quería empezar, antes de nada, agradecendo ao persoal da unidade e a todas as persoas profesionais que durante anos sostiveron este servizo con compromiso, con humanidade e con rigor e moitas veces con recursos moi limitados e atendendo ademais non só a veciñanza de Cangas, senón a outros concellos. O seu traballo foi imprescindible para que a atención continuase e se prestase con calidade. Hoxe, coa aprobación deste traspaso, o persoal pasará a ser parte dos Sergas. Queremos deixar claro que este traspaso garante que se manteñan todas as súas condicións laborais, económicas e administrativas, tal e como recolle o acordo da Comisión Mixta entre o Estado, Xunta e a FEGAM. Quero tamén destacar que o edificio onde se presta o servizo permanecerá a disposición dos Sergas, mantendo a súa función asistencial. O Concello colaborará para que a transición se faga sen interrupción da atención e garantindo que esta unidade siga funcionando nas mesmas instalacións e coas condicións necesarias. Entendemos que este paso, ademais, é positivo e bo para Cangas, porque non só sitúa a atención sanitaria onde debe estar, que é nos Sergas, senón que, ademais, permite liberar fondos municipais e recursos que podemos destinar a outra parte das nosas competencias, a nivel de servizos sociais, por exemplo, na prevención ou no SAF, do que tanto falamos. Cada euro que a Xunta asuma, onde lle corresponde, é un euro que se poderá retornar ás necesidades reais da veciñanza de Cangas. Por iso apoiamos e celebramos esta integración porque é un avance, ordena as competencias, dá seguridade e continuidade a este servizo e esperamos que a Xunta siga por este camiño e esperamos que os seguintes sexan os comedores escolares. Nada máis, grazas. Ben, antes de abrir os turnos de palabra, vou a comentar que no texto que aprobemos será vaise recoller unha modificación a respecto do, bueno, xa falamos os portavoces, se vai a recoller que se engade no anexo 1 de persoal a traspasar dúas prazas que van, o sea, se traspasan as prazas, pero van sen persoal adscrito, van vacantes, digamos. Unha sería a praza do persoal do auxiliar administrativo e outra sería o do segundo psicólogo, que estuvo cuberto ata o ano 2023. E esa é a única modificación que hai respecto da documentación que temos todos e todas en este momento, e para que os saibamos. E nada, douvos paso ás palabras que queirades tomar. Señora Prieto, señora Portas. Nada, bueno, comentar que para mí, os traballadores e as traballadoras, despois de tantos anos de loita solicitando isto, como decía xa antes a concelleira, esta sempre foi unha competencia dos Sergas que nunca tiña que haber saído das mans dos Sergas. Eles, como unidade, van a traballar moitísimo mellor no ámbito sanitario. Creo que, ademais, coa última rectificación que acaba de nomear a alcaldesa, así cumprimos un pouco co grupo de traballo que sempre se falou nos últimos anos de poder traspasar, e felices a verdade de que chegara por fin o día de hoxe, a verdade. Señora Martínez ou señor González? Pois
O Grupo Municipal Socialista, hoxe é un día de alegría porque, por fin, como acaba de dicir Vitoria, os traballadores consiguen unha cousa que sempre pelearon e nós tamén, como grupo, deseámoslle o millor e nós vamos a votar a favor como non é duda ninguna. Turno para o Partido Popular. Ben, grazas. Bueno, o certo é que naceron sendo municipais porque se crearon así, porque empezaron a tratar temas sociais, por iso nunca tiveron carácter sanitario, aunque a drogodependencia é unha competencia sanitaria. Creo que todos os grupos nos alegramos de que neste caso a Consellería pelexara por este traspaso. Foi unha tarea ardua e nos alegramos sobre todo polos traballadores que o pediron e por todos nós, que tamén é unha demanda histórica, 25 anos pedindo que isto fose unha competencia xa da Consellería de Sanidade e por fin está. E nos alegramos polo persoal porque fixeron unha labor ímproba e sabemos que agora mesmo as condicións de traballo mellorarán para eles. Non é o mesmo ser traballador municipal que pertencerse ao Sergas con todo iso que conleva. Van ter un feedback moito millor e máis inmediato tanto con atención primaria como co hospital, e do que se trata ao final que todo o servicio sanitario se coordine, e que a saúde mental forma parte disto e a drogodependencia tamén. Entón nos alegramos, é unha moi boa noticia e esperamos que sea a primeira de moitas que nos dea a Xunta de Galicia e neste caso a Consellería de Sanidade, nada máis. Ben, se non queredes facer, pechamos os turnos de palabra. Eu tamén trasladar o agradecemento aos traballadores que ata o de agora estuveron integrados no Concello. Esperamos que as incertidumes que poidan ter se resolvan para ben e que poidan, digamos, mirar recoñecidos todos os dereitos que a mellor agora poden ter algunha inquedanza. En ese sentido trasladamos os nosos mellores desexos e eu considero que efectivamente é unha moi boa nova para o Concello de Cangas e os outros concellos que están nesta situación. E nada máis, penso que podemos pasar a votar. Espero que aprobemos isto por unanimidade moi ben. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben. Queda aprobado por unanimidade. Pois queda aprobado por unanimidade o traspaso de competencias. E damos a sesión por pechada. Grazas.